Casi xa boas tardes. Imos comenzar xa a última sesión deste coloquio. Como xa vos tiña informado, se vai adiantar algo a subida, digamos, das ponencias. Falábamos de que o luns estarían listas, pero creo que hoxe, en canto remate a sesión, xa van estar listas as ponencias na página web do Consello para que quen as poida consultar xa. Ben, como tamén se vos informou, en principio, máis adiante, temos que poñernos de acordo no prazo. Se vai a facer unha versión escrita para un ebook, non? E que, de alguna forma, vai a ser o informe que o Consello vai a enviar á Xunta, ao Parlamento e a quen realmente teña interese en coñecelo, porque evidentemente vai a estar na rede, por lo tanto vai a estar aberto a todo o mundo. Pero se vai a facer un envío particular e específico a aquelas institucións que teñen como máis responsabilidade en toda esta problemática dos incendios. Por lo tanto, de alguma maneira, este coloquio final, que non pretende ser unhas conclusións formais no sentido estricto dos congresos, pero sí, eu diría, como unhas pistas, unhas ideas forza por onde se debe ir. Eso tamén se vai a intentar recoller nesa publicación. Por lo tanto, isto que imos a comenzar agora, que vai a moderar José Antonio Vega, como unha persoa de moi recoñecido prestixio neste terreo, pois, de alguma maneira, vai ter tamén un valor informativo de cara ás institucións públicas e a quen as queira consultar. Ben, moitas grazas e ten a palabra José Antonio. Muy bien, muchas gracias, Francisco. Perfecto. Bueno, pues, si os acordáis, ayer el profesor Díaz Fierros nos planteó, antes de iniciar, ¿verdad?, estas jornadas, nos planteó tres cuestiones, ¿no? Y queríamos, obviamente, y entendemos que enriquece extraordinariamente, ¿verdad?, las conclusiones de este taller, estas jornadas, el conocer una opinión más a fondo de las personas que han participado. Obviamente hemos ido teniendo a lo largo de las intervenciones vuestras preguntas, siempre interesantes, oportunas, pero nos gustaría profundizar un poco más y tener también una visión de conjunto de cómo entendéis la perspectiva del problema, ya que hay personas muy expertas en la sala, conocedoras de las cuestiones de incendios desde muchas perspectivas, perspectivas de extinción, de combate, prevención, investigación, de puntos de vista también diferentes, biológicos, de economía, del fuego, etc. Creo que es una oportunidad muy enriquecedora para todos el escuchar estas personas. Bueno, si os acordáis, el profesor Fierros nos planteó ayer una serie de preguntas que sería algo así como, la primera de ellas sería, ¿cree que a la vista de la información disponible y también teniendo en cuenta en la que hemos debatido en estos días, estamos ante una nueva generación de incendios forestales, ¿verdad? Sería la primera cuestión. ¿Quieres que las lea todas o pasamos? Leemos todos, si os parece. La segunda cuestión hacía referencia a que nos centráramos en cuáles eran, a nuestro juicio, las características más definitorias, más, digamos, los atributos más característicos o las particularidades más importantes que subrayaríamos si es así, si creemos que estamos ante una nueva generación de incendios. ¿Qué es lo que creemos nosotros que definiría mejor esa nueva generación, ¿verdad?, de grandes incendios? Y la cuestión tercera tiene a su vez dos partes, ¿no? La primera hace referencia a si creemos que tenemos un dispositivo de protección adecuado actualmente para hacer frente a esa situación y a su vez, mirando al futuro y siendo constructivos, que es lo más importante, ¿cuáles son los aspectos que habría que mejorar de una manera global, general, para lograr una respuesta más eficaz? Estas serían un poquito las cuatro preguntas. Y no sé si pensáis que es mejor seguir un orden en las respuestas o indistintamente mejor por orden. Yo creo que sí, ¿verdad? ¿Os parece? Entonces, el turno está abierto a vuestras intervenciones y comenzamos entonces con la primera de las cuestiones, que, repito, sería, ¿creéis o creemos que a la vista de la información disponible nos enfrentamos a una nueva generación de incendios forestales? Adelante. ¿Hay por ahí alguien que pueda dar un micro?
Sí, perdón. Nos haría falta un micro por ahí cuando pueda ser. De manera que oigamos todos las intervenciones. Sí. Yo creo que está en este lado, ¿no? La persona que ha preguntado. Sí. La primera persona que preguntó, por favor, sí. Ante la pregunta si estamos ante un nuevo tipo de incendios, la respuesta es sí, evidentemente. Incendios que superan la capacidad de extinción de dispositivos, incendios que se propagan a una velocidad brutal, un escenario mucho más peligroso porque pone en riesgo las vidas de las personas permanentemente. Quiere decir, es una situación de una gravedad manifiesta, está pasando en todo el mundo y obviarlo pues me parece uno de los peores errores que puede haber. Es decir, tratar este tipo de incendios con los incendios de los años 90 o los años 80 es uno de los errores mayores que se puede cometer desde parte de la vía política, incluso de la vía social. Es una realidad. Entiendo. Había algunas intervenciones más, creo, ¿no? Algunas personas. Sí, por supuesto, los de la mesa pueden intervenir. Un simple matiz. A mí lo de cuarta generación no sé si me gusta, pero lo que sí está claro es que es una evolución más. Es un paso más. No sé si llamarlo cuarto, quinto, vale, o es simplemente una evolución a fuegos mucho más peligrosos en todos los sentidos. De acuerdo. Sí, aquí, perdón. Hola, yo estoy de acuerdo en que estamos ante una nueva problemática de incendios, ante un nuevo tipo de incendios, por las dimensiones enormes que toman, pero creo que también está asociado a algo que ayer se esbozó y hoy el profesor Lourenço insistió un poco más en el tipo de especies que tenemos en nuestras plantaciones. En Galicia y en Portugal, progresivamente, en los últimos 30, 40 años, se ha aumentado la superficie de eucalipto y esto tiene un comportamiento muy distinto frente al fuego y exige diseños de prevención de ese nuevo paisaje que tenemos que crear, ese nuevo mosaico, fajas más anchas o fajas inútiles, esas fajas que hablaba antes de fajas de 10 metros en los bordes de las carreteras, no son útiles para masas muy altas, muy continuas. Para mí el problema está en el enorme riesgo que hay ahora con las especies muy combustibles y el enorme riesgo que hay con las masas muy continuas, poco ordenadas, no divididas, no separadas, ¿no? Y luego tenemos superpuesto un problema de cambio climático que a veces nos trae veranos de 6 meses con sorpresas bien desagradables en todo el noroeste de la península ibérica y en otros países también. O sea que sí estamos ante un nuevo, para mí, ante un nuevo tipo de incendios que sobrepasa las capacidades de extinción puntualmente y que, bueno, tendríamos que analizar todo, desde las especies hasta por dónde va el cambio climático. ¿Vale? Muy bien. Hola. Eu quería dicir que non só o cambio climático, senón tamén se mellorarán as previsións máis directas, nin sequera a medio prazo. As previsións meteorolóxicas que foran de maior resolución, se houbese apoio entre as distintas administracións en canto a información e información tamén cara á cidadanía, deixarse de tópicos que o mellor simplemente, a xente non é tonta,
querería a mellor quizáis un pouco máis de sinceridade, non? Entón, sí que hai moitísimos estudos, sí que hai moitísimas cousas que se poden facer, eu coido que pola desidia de non querer chegar a unha colaboración administrativa, se están deixando de facer moitas cousas. Sí. Sí, bueno, a pregunta é se hai unha nova xeración e creo que a segundo planteamento é que características terían. Penso que se falamos primeiro da segunda pregunta, cales son as características, chegamos á conclusión de se hai unha nova xeración de lumes. E un pouco seguindo o fío da... Bueno, la primera es muy esquemática, muy sencilla. Si hay mayoritariamente la sensación de que tenemos de que enfrentamos una nueva generación. Y bueno, quizá la contestación más alargada sería más lógica hacerlo en la segunda y tercera pregunta, vale. Pero como queráis. ¿No? Eu que levo 25 anos apagando lumes, pois a miña sensación e a miña experiencia é que sí, que efectivamente... Que sí, verdad? Sí, estos non son os mesmos lumes de fai 25 anos. Exacto. Evidentemente. Puntualizando un pouco unha cuestión que saliu antes das faixas, que creo que entendemos todos que ante estes non ven a cuento do plantamento, non? Pero bueno, ven ao fío do que comentou aquí esta señora antes. Hai unhas faixas de protección que sí que temos que ter en conta e teñen que levarse a cabo unhas faixas de protección en vías de comunicación e en zonas poboadas, pero non son terrenos inútiles. Coincidiremos todos os que sabemos un pouco de temas forestais e de como se comporta a vegetación, en que si esas zonas, eses 10 metros que estaban establecidos aquí en Galicia, de zonas en donde non pode haber determinadas especies forestais, si están desnudas de arborado, vanse convertir en zonas de matogueira, que evidentemente o seu comportamento ante o lume tamén é peligrosísimo. De tal maneira de que agora o que está contemplado é que esas faixas son faixas de uso exclusivo de frondosas caducifolias. É dicir, non son terrenos perdidos para os propietarios e si son zonas que deberían estar, co cabo do tempo, non sabemos todavía se esas medidas serán suficientes ou non, se serán acertadas ou non, pero actualmente o que está establecido é que esas faixas de protección son para limitación de determinadas especies, un pouco aquilo que falaba tamén Juan Picos onte, de que, bueno, estas superficies ahora están perdidas. Non están perdidas, simplemente que non se poden utilizar determinadas especies. De acuerdo, muchas gracias. Marisa, aquí. Buenos días. En primeiro lugar, bueno, vamos a ver, eu creo que sí que son incendios distintos e iso quedou demostrado e arche demostrado xa con todos os datos que nos foron dando, que é moito máis difícil de fazer. Ora, eu creo que se está olvidando algunhas cousas. Primeiro, onte Juan falou de diñeiros e demostrábanos que o monte pola madeira era moi dificilmente rentable. Entón, tamén o mellor é que hai que educar as persoas e ensinarlles que hai outras formas de aproveitar. A mí gustaríame que, se alguén de aí sabe responderme, cantos millóns de euros quedan cada outono en Galicia polos cogumelos? E todo eso podía revertir. E eu non teño o dato final, porque creo que tampouco ten Hacienda, pero eu sí teño un dato que deu Pepe Posada no 2006 en Lugo públicamente e dixo que a súa empresa Marrón Glacé que cada outono movía 20 millóns de euros de cogumelos. E eu preguntei un pouco na brincadeira, eso é o diñeiro que dices eu, que contas Hacienda, que non, dice Marisa, eso é sempre. Porque o ano que hai moitos pagos baratos, e o ano que hai poucos pagos caros, eu mollo ese diñeiro, unha empresa. Canto diñeiro hai? Se eso nos, de alguna maneira, o facemos reverter outra vez no monte, a persona non está gastando diñeiro. Pode que non ingrese moito, pero non está gastando diñeiro. E a min resulta moi curioso que agora, despois destes incendios, e parece que a mentalidade algo empezou a cambiar, ainda que iba todo o mundo que me viña agobiado o día 16 de outubro, dicindo, fíxate como ardeu, fíxate como está todo. Eu preguntaba a todo o mundo, e onde estabais a semana pasada? Porque a leña estaba aí. O que a cerilla era cuestión de que caera, pero a leña estaba aí. O sea que a veces é que todos somos un pouco inconscientes, ¿no? E ayer decías tú, falabas tú de a primeira xeneración de urbanitas. Eu non vou volver a casa de meus pais a traballar a terra, podo ter por seguro. Porque o día que me jubile teño 1000 cousas que facer que non é aquelo. Aquel monte está ali, entonces habrá que buscar a maneira. E máis, se nos siguen e nos cobran os dereitos de herencia,
farei pois como moitos, aí vos queda. Eso será un monte abandonado. Ni siquiera, non sei, cando o Estado reconoza que é seu, xa aquilo tuvo que arder 1000 veces. É dicir, eu creo que hai que plantear as cousas nos mundos de hoxe. Isto é como a docencia, como a educación, como calquera outra cousa. Nós vamos tendo cada vez máis anos e non nos damos conta porque todos os días nos vemos ao espello, pero aí fora a xente sigue sendo a que tiña antes 20 anos, agora é diferente. Pois isto é igual. Entón, eu creo que temos que plantearnos as cousas de outra maneira. É dicir, bueno, e concordo desde logo con as faixas de frondosas. É dicir, eu creo que en Galicia, co minifundio que hai, non se poden empezar a deixar franxas porque entonces chega un momento en que aquilo é terra de ninguén. O sea, realmente hai que enseñar a aproveitar. O mellor cambiar marcos de plantación, o mellor cambiar, meter, favorecer a aparición de micorrizas. Non estou dicindo meter planta micorrizada, que son cosas distintas. O sea, outras cousas, pero, por exemplo, eso podes aproveitar. Un pouco máis ao sur, un pouco máis a Ourense, están as aromáticas. Eu non sei se sabéis, pero teño relación con o Nordeste Transmontano. Paso mitad da semana ali. Neste ano estánse vendendo a Francia as cabezas das lavándulas envasadas ao vacío en fresco, porque mezcladas co lavandín na Provenza dan uns perfumes millores. Canta lavanda temos por aí? Pois montóns. O sea, temos que ver, cambiar a visión, ter unha visión máis galla, máis global. E entón, ao millor, a veces é que eu creo que estamos un pouco obsesionados. O monte é madeira, madeira e celulosas. E punto. O sea, así non podemos ir a ninguna parte. Temos que cambiar de mentalidade. E o das especies é unha das formas. É dicir, non podemos seguir metendo eucalipto nas cheas. Bueno, me chama a atención en Portugal que un día da semana dicen que vais a prohibir o eucalipto non sei cantos anos e 13 días máis tarde, claro, xa falaran os dense, 3 días máis tarde xa se iba a poder plantar onde estaba plantado antes, é dicir, en todo Portugal, porque realmente está todo. O sea, tras os montes non, porque no Nordeste non, porque non crece. Pero vamos, é que isto non é así. O sea, esas políticas son demagoxias puras e duras, e creo que temos que deixarnos de demagoxias e facer frente ao problema de echar de cabeza, porque isto é moi serio. E non só porque hacen casas e morran personas. Por casas hai moitas e personas tamén somos moitos no mundo. Moi ben. Pero hai máis cousas, é dicir, que a natureza é algo moi importante, forma algo, é a nosa propiedade tamén a natureza. Muy bien, Marisa, muchas gracias. Yo os pediría quizá focalizar la respuesta simple ahora y después, puesto que hay aspectos que se van a tratar en más profundidad, que intentáramos ahora simplemente plantear la cuestión de si estamos todos de acuerdo, que sentimos que hay una nueva generación o no, y pasáramos a las siguientes preguntas que tienen más enjundia. Yo creo que van más oportunidad a, como ha dicho Marisa, analicemos la cuestión con una visión un poquito más amplia, ¿no? Esto es, ¿no? Sí, vamos a ver, o triángulo do lume, combustible, oxígeno e o punto de ignición, é dicir, o home, porque son antropoxénicos. Ben, entón eu pregunto, se a vegetación, como se dixo, é a que temos, coa eucaliptización masiva, 400 e pico mil hectáreas, se o oxígeno está aí, outro lado do triángulo é o home. Que é o que variou do home para que antes produxera incendios dese xeito e agora contribuíra a que haxa estes lumes? Ou é exclusivamente a variación do tipo de vegetación e o abandono, bueno, a crise rural, a crise do noso territorio e da nosa sociedade. Pero, que lle pasa ao que pon o lume? É que hai máis pirómanos, hai máis criminais incendiarios, hai máis neglixentes e imprudentes, porque son as tres causas, os motivos, eu non digo causas, motivos. Pregunto, variou tamén a psicoloxía, a socioloxía, a perspectiva do home que está ali? Porque, claro, os lumes son da contorna os que poñen lumes son da contorna dos lumes, non nos equivoquemos. Iso saben ben os que traballan en incendios desde hai moito tempo e a contorna. O 45% remato dos lumes nocturnos non vai ninguén de unha cidade a poñer lume, é o que coñece o territorio para entrar e salir, punto. Efectivamente. Muy bien, damos también cabida a la gente de la mesa, obviamente, ¿no? Bueno, también tenemos derecho a hablar. Eu intentando contestar a primeira pregunta, que normalmente, bueno, estamos un pouco condicionados tamén pola clasificación de Castelnou, non? Que fala de 5 generacións e que parece que estamos entrando a sexta. Eu creo que esa clasificación para min é moi mediterránea e algúns aspectos sirve, outros non sirve. Pero que sí creo que hai algo que parece que é novo, non? Que son o que a min creo un dato que é moi importante, que en Portugal lle chaman os mega incendios.
os incendios de máis de 10.000 hectáreas. En Portugal empezaron a velos, pois terá aí 10 ou 12 anos, non? Aquí este ano parece, según me comentabas ti, foi o primeiro mega incendio que tivemos, non? E, por lo tanto, creo que, aínda que o cuantitativo non é, evidentemente, algo que resolve unha situación tan complexa como esta, pode ser un indicador realmente importante de que estamos diante de algo novo. Antes non había estas dimensións destes incendios. Nos últimos tempos sí que hai, non? Se non queremos falar de xeneración, porque a mellor é dar cortes no tempo que non teñen moito sentido, sí que hai un proceso. Sí que hai un proceso a que a cousa se vai empeorando e que as circunstancias que nos van xenerando son moito máis incontrolables e, por lo tanto, a miña opinión é que efectivamente nos enfrontamos diante desa situación. Pola dimensión dos incendios e tamén que eso non está ben cuantificado, pero todos o estamos vendo, a interfase, esa famosa interfase urbano-forestal que está interferindo de alguma maneira moi directa e moi incómoda todos os problemas de extinción e mesmo de prevención. Moi bien. Por favor. Sí, vamos a ver, estamos nunha nova situación polas causas que mudaron. É dicir, a regresión do mundo rural e da agricultura é maior, eso crea maior descoido, maiores acumulaciones de combustible, e en eso entra o tema de as franxas ou de novas vías como para reducir a proximidade desas acumulacións de combustible ás zonas de viviendas, porque ese é o novo problema, que non temos un incendio forestal, sino que temos uns incendios que poden provocar daños materiais, non só daños materiales, sino daños personales. Ese é un segundo elemento que eu enlazaría con algo. En este momento podemos ter, ou a sociedade ten unha maior facilidade de sensibilización a este problema que tamén pode redundar en un mellor control. E o terceiro elemento que eu considero importante é o cambio climático que fundamentalmente se manifiesta en sucesos meteorolóxicos anormales e que ademais só son predecibles moi a corto plazo. O tema da Ofelia é un tema que se desenvolve en cuestión de moi poucos días e causa problemas importantes e que se colle fora da estación principal de incendios pode levar tamén a problemas de logística e de xestión como para organizar en moi pouco tempo iso. Eu penso que estes son algúns dos problemas e precisamente sobre estes cambios, estes novos cambios, onde debemos de actuar. A sensibilización, que en boa medida formou parte da última parte da túa exposición, son elementos importantes, como facer autoprotección, como organizar, como enseñar, como non improvisar. Todo o que ten que ver ca planificación. A planificación entendida como modos de prevenir, definir cales son os problemas, prevenir e cales son os modos que nos permiten actuar e estar en mellores condicións cando ocurren eses fenómenos. De acordo. Edelmiro. Sobre a pregunta se estamos ante unha nova xeración de incendios, eu, como non son experto, remítome aos expertos que se apuntan niso. De todos modos, a mí o que me preocupa é o avance do coñecemento científico é importante, pero cando estamos ante unha cuestión que, a vez de ser obxecto de estudio, ten unha trascendencia sobre a vida de todos, a mí importame como reaccionar. E entón, ainda que me saia nun minuto, ainda me saia ao mellor do que é estrictamente a primeira pregunta, isto pode nos levar á parálise. Isto é unha nova xeración de incendios, é unha maldición bíblica e aquí xustifica todo, non? Incluído o de buscar chivos expiatorios de modo irracional. Entón, se eu entendo ben os meus amigos expertos no tema, detrás desa nova xeración que se plasmen mega incendios, está un problema de acumulación de combustible detrás do cal está desde o modelo forestal o abandono do rural, ben. E depois están as cuestións climáticas sobre as quais a capacidade de actuar, polo menos a unha escala como a galega ou de Portugal, é limitada. O que pode, a reacción ante aí ou a lección a sacar é melloremos o coñecemento meteorolóxico e a transmisión diso aos servicios de prevención e extinción. E nesta línea de ir pensando como reaccionar ante o problema, porque se en gran medida isto é debido á acumulación de combustible en cantidade como non había antes, unido ao da unha interface urbano-forestal que aumenta o risco diso, iso quere dicir que o proceso non ten por que ser irreversible. Todo depende de como esa parte, a climatolóxica, o clima terá a súa evolución, pero sobre esos aspectos podemos revertir parte dos factores de risco. En ese sentido, decía, non nos paralicemos de que non se pode facer nada. E de cara a actuar, e acabo, de cara a actuar,
A mí parece que é fundamental abordar os problemas cun mínimo de pensamento racional, un mínimo. Eu son moi cartesiano e, ao mellor, son un exemplo extremo. Pero un mínimo de racionalidade. E a mí, cando se fala do tema dos incendios, hai unha cousa que me chama a atención e me sigue chamando a atención, sobre todo en Galicia. Por exemplo, en Portugal non teño encontrado iso mesmo. Ou por lo menos a mesma dimensión. E é, somos capaces de abordar de modo racional, ou diría razonablemente racional, todos os factores menos cando chegan os seres humanos. Cando chegan os seres humanos, eu escoito, pois, hai desde tramas terroristas, cando hai que salvar o expediente político no corto plazo, hai a aparición dun 80 e pico % de incendios provocados polo vandalismo, cual me deixa preocupado sobre a sociedade na que vivo, e, en xeral, as referencias son todas nunha nebulosa casi irracional, que a mí me molesta. Por qué? Xa sei que hai unha promiscuidade, todos que somos da aldea sabemos que hai certa promiscuidade no uso do lume, que antes non pasaba nada e agora é perigoso. Ben, acotemos eso, pero eso, normalmente a xente fai as cousas por algo, non é que o xustifique. Busquemos por que a fai e tratemos de correxir iso. Pero pediría, por favor, que cando interven o ser humano, en concreto, os habitantes de Galicia, por respeto a nós mesmos, os nosos concidadáns, sexamos capaces de intentar, ao mellor, aquí hai un labor a realizar desde a socioloxía e a psicología social, non a psicología social, de entender certos comportamentos. Bueno, respecto concretamente a pregunta, tamén intentaba un pouco ilustrarlo onte. No mes de xullo, despois dos sucesos en Portugal, se me fixo a pregunta de sería posible grandes incendios deste tamaño en Galicia? Esa é a pregunta de xullo. A resposta de novembro é sí. A de xullo era, bueno, unha a priori, pero a posteriori temos claro que sí, porque a demostración está. Chámelle xeración, chámelle evolución, pero a resposta é non pode pasar. E, por tanto, hai que prepararse para as mellores condiciones que nos poda pasar. Cada canto vai pasar? Pois a día de hoxe eu creo que non temos ese diagnóstico feito, pero a mera evidencia de que pode pasar é suficiente para empezar a prepararse da mellor maneira. E, bueno, aproveitando o uso de palabra, como hai un par de alusións ao que dixen, un pouco por aclarar se no seu momento non o fixen ben, esa mensaxe de que esas franxas quedan perdidas, digamos, ten a súa contraparte que as últimas diapositivas. O sea, esas franxas van a modelos forestais, estou seguro que tamén hai un montón de modelos agrarios nos que eu non sou experto e non me metín, pero de toda esa máis de 50 ou 60 modelos forestais, moitos deles, digamos, non son financieiramente rentables para o propietario, que cando quedan abandonadas, co cual o mensaxe non era quedan abandonadas, haberá que facer algo porque non lle podes imputar ir aos modelos vermellos sin outro tipo de axuda ou exclusivamente baixo a percibimiento de multa. Bueno, pois veña usted, pois plante e leve a finca. É dicir, o tema as palabras son as alternativas, e concordo moito con Marisa, o tema son as alternativas. Temos moito que traballar nas alternativas e a inercia do proceso e ir elixindo as soluciones que foron fáciles para os propietarios. Eso é claro, son moitos anos de inercia e o que nos leva a que moita xente non veu outra solución, digamos, con un certo atractivo, pero con un certo atractivo, porque mesmo incluso é un investimento bastante inferior ao que plantou os eucaliptos que quiso vender o solar, dicir, no seu momento, porque non tuvo outras alternativas ou non lles enseñamos que as sabían. Entón, eu creo que a intelixencia colectiva debe facer agromar alternativas e debe facer que cousas que os números non saian, digamos, polo mero interese individual, teñan unha contrapartida do interese colectivo para salvaguardar dereitos e beneficio colectivo. Eu creo que o debate xa está aí. Podemos matizar sobre os peligros de distintas especies, e algúns son obxectivos, outros son máis subxectivos, pero aínda que ahora tuvera o botón vermello aquí para poder decir na provincia de Pontevedra vamos quitar de hoxe ás 3 da mañá todo o eucalipto que hai, transformarlo na provincia de Ourense tampouco sería unha solución. Me refiro, decir, o que ten que vir detrás é unha alternativa tamén con unha certa viabilidade, porque tamén estamos vendo un determinado tipo de incendios nos sitios onde
a especie principal no é o eucalipto, e sin quitar que ten algúns problemas, e o problema non é quitar, o problema é que ven detrás, o que alternativa lle podemos dar a eso. Eu creo que aí, dende a transdisciplinaridade que defendía José Antonio Vega, temos moito que facer, pero a exclusiva identificación de un problema sin atoparlle unha alternativa suficientemente interesante e retribuída colectivamente, se non ten unha retribución individual, é difícil. E moitos dos modelos que buscamos alternativos teñen unha inercia de posta en marcha que necesitan apoio. Eu creo que aí é como temos que ser capaces de aproveitar esas alternativas. Eu, em relação à primeira questão, creio que respondi objetivamente numa linguagem jornalística. É evidente que quando somos confrontados entre o sim e o não, perante os factos, é sim. Quando passamos à segunda questão, aí tenho mais algumas dúvidas em termos das características mais importantes. E tenho dúvidas porque, se olharmos apenas para um ou dois dos lados do triângulo do fogo, e fizermos essa análise em separado, claro que os combustíveis alteraram-se. E se ficarmos só pelos combustíveis, mais uma vez, estamos perante um novo cenário em termos de incêndios florestais. Quando analisamos o conjunto dentro dessa análise transdisciplinar, se quisermos, provavelmente vemos que outras coisas também mudaram. E as pessoas de que falavam, que no fundo têm a ver com as ignições, são importantes. E as causas provavelmente alteraram-se. Provavelmente o comportamento de quem combate os incêndios também é diferente. E se falamos em meios, eles são completamente diferentes do que eram há uns anos atrás e do que eram há um século atrás. E eu, na minha apresentação, tive cuidado de chamar a atenção para um incêndio de Leiria de há 100 anos, 101 anos, que já foi um grande incêndio nessa altura e que provavelmente, ao tempo, estaria exatamente num contexto semelhante àquele que estamos a viver agora. E poderíamos dar outros exemplos. Em 86, o primeiro incêndio que eu estudei foi exatamente nas dunas de Mira, onde ardeu agora. E estudei-o, sabem porquê? Não tem a ver com o câmbio climático, com as mudanças climáticas como se referem agora. Tem a ver com a ideia que existia de que estávamos no litoral, o Pinhal estava numa área muito mais úmida e não tinha condições para arder. E como não tinha condições para arder, os meios envolvidos na primeira intervenção até foram poucos. E depois é uma área de areia, os veículos nem se sabiam movimentar na areia e pronto, e quando ele foi grande já não havia muito a fazer a não ser apagá-lo nas condições em que foi. Portanto, há aqui uma série de pressupostos que, se nós começarmos a juntá-los, provavelmente os incêndios que temos agora, no contexto atual, em que temos aviões cada vez mais bem equipados, em que temos meios e recursos cada vez mais adequados ao combate, provavelmente isso acontece porque falhamos na primeira intervenção, no ataque inicial e no tempo de gestão. E pronto, depois de ser grandes, temos outros combustíveis, provavelmente serão diferentes. Agora, enfim, se voltamos ao aspecto objetivo das áreas, da dimensão, claramente estamos a evoluir e estamos noutras gerações. Quando conjugamos o conjunto, provavelmente temos situações diferenciadas que já ocorreram no passado e que se repetiram várias vezes e que não vou aqui desenvolver, mas que era importante tratar em conjunto. Muchas gracias, Luciano. Bueno, yo trataría de intentar ceñirme a lo que habíamos pensado, pero vamos a ver. Respecto a la primera cuestión, entiendo que todo el mundo, que hay un consenso generalizado, ¿no? De que efectivamente nos encontramos ante una nueva situación. Las razones no estaban, digamos que específicamente preguntadas, pero han sido tratadas en profundidad, yo creo, durante las jornadas y están aflorando de nuevo, ¿no? Realmente ha habido una referencia clarísima al cambio climático por parte de Sineiro. Las estructuras, digamos, económicas, sociales, subyacentes también se han modificado y han sido puestas de manifiesto bien por Edelmiro, ¿no?
y por otras personas. De manera que la primera pregunta yo entiendo, sí, a menos que digáis no, que todo el mundo prácticamente estamos de acuerdo que sí nos enfrentamos a una nueva situación, ¿no? Lo que no hemos preguntado, lo que no hemos contestado casi nadie, entiendo hasta ahora, es ¿y cuáles son sus características esenciales, ¿no? De alguna forma se han dicho, pero muy indirectamente. Fierro se ha referido al tamaño de los incendios. Efectivamente, estos incendios tienden a ser más grandes, ¿no? Son también más rápidos. Yo creo que la rapidez es importante y tienden, por lo poco que hasta ahora sabemos, tienden a ser más severos. También en el sentido de mayor daño al suelo, a la vegetación y bueno, y como ha recordado muy bien Sineiro, a la interfaz rural, urbana, forestal, como queramos llamarle, ¿no? Entonces, ¿qué características deberíamos hacer un esfuerzo colectivo, yo creo, para subrayar qué características de esa nueva situación? Porque si no clarificamos ese punto, tan malamente podemos decir dónde vamos a actuar para corregirla o qué medidas podemos tener adecuadas para responder, ¿de acuerdo? De manera que, ¿qué os parece si centramos la cuestión en... Sí, efectivamente, estamos ante una nueva situación. ¿Cuáles son las características? Bueno, yo entiendo que por encima de todo, después de oíros a todos lo que habéis dicho, probablemente estoy equivocado, el motor principal es el cambio climático, yo creo. Porque las estructuras agrarias, con esa mudanza enorme que hemos tenido en Galicia, que ha sido también documentada estos días, ha sido un proceso relativamente lento si consideramos las modificaciones en cambios que ha habido en la dinámica del incendio en los años recientes. Tú crees que no, ¿no? Se está agravando. No, eu creo que ese cambio... Se está agravando e precisamente o non resolver esos temas nos leva sobre o exemplo de Picos e que me perdone de onte. Cando un actúa sea con sistemas forestales ou sistemas ganadeiros que conozco mellor, cando un actúa a nivel individual non ten soluciones. Claro. A veces fan falta soluciones colectivas. É dicir, pode haber intercambios de parcelas que me permiten agregalas ou ten que haber unhas políticas que precisamente fagan esas cuestiones. E aí é onde arrastramos moitos problemas por isto e os seguiremos arrastrando por o futuro, se seguirán agravando, etc. E aí iniciativas como de poñer en común terras forestales para aproveitamento conxunto pode quedar en unhas iniciativas en pequena dimensión se non se avanza máis neso ou non se fan unhas políticas potentes que traten de formular. Pode haber acuerdos privados de intercambio de parcelas, pero se non tendrá que haber políticas públicas que definan uns polígonos e que dicen se aquí hai unha maioría de propietarios que queren facer eso, tamén indirectamente se ven obligados a isto. E isto é pasar ao terreno rural o que se fixo en planes especiales urbanísticos, etc. Non? Sí, pero fijaros... Eu penso que estas son, para meu entender, e remato con isto, hai algunhas medidas que quedan a nivel particular. Autoprotexernos nós, non tratar de facer digamos, queimas ou algún tratamento que sea peligroso. Hai outras que quedan, necesitan de políticas públicas, unha con gasto público e outra incentivando. E hai outras tamén que tamén deben de ser na esfera do fiscal. Se non se fan determinadas cousas, pois tamén tendrá que haber unha sanción, non? E o peor deso é sacar papeles que non se cumplan. Que iso é no que falamos onte... Legislar en el vacío, legislar en el vacío. Ustedes estaban planteando qué diferencia había, ¿no? Básicamente, entre cómo actuar o qué diferencia había entre este tipo de incendios y cómo, con los que había antes, ¿no? Básicamente yo establezco a mi criterio, dos diferentes claves. Debido a la complejidad del incendio y obliga a defender sobre todo a bienes materiales y personas, crea una actitud en los dispositivos defensiva y no ofensiva sobre el incendio principal, que era un incendio forestal inicialmente. Cuando el incendio forestal deja de ser la prioridad, porque hay una prioridad diferente que tiene que existir, que las personas y los bienes, lógicamente se pierde potencia sobre el incendio inicial, que es un incendio forestal. Esto va agravando el proceso. Quiere decir, se pasa de una táctica ofensiva contra un incendio forestal a una táctica defensiva de los populacionales y se pierde iniciativa sobre el incendio forestal. Esto es lo primero que quería poner encima de la mesa. Y segundo punto, para mí importante, cuando antes los ponentes exponen la capacidad, digamos, una cosa es llegar a un incendio en fases iniciales y otra cosa es tener capacidad para hacer frente a este incendio en la fase inicial. Es una diferencia importante.
Quiere decir, usted puede llegar rápidamente a un incendio en la fase inicial, pero tiene capacidad sobre control sobre esa fase inicial. Por lo tanto, es una tontería llegar pronto. Hay que llegar bien preparado. La diferencia es qué tipo de dispositivo llega, cómo llega y con qué capacidad técnica llega. Por ejemplo, para mí es importante, cuando se habla, por ejemplo, de los medios aéreos, que es un tema común, que el medio aéreo es un medio de respuesta rápida, hay que verlo si es tanto. Porque, por ejemplo, en condiciones climáticas adversas, con velocidades de viento muy elevadas, por encima de 30 nudos, la mayoría de los helicópteros que trabajan en Galicia no pueden volar. Por lo tanto, priorizar ese sistema en condiciones climáticas adversas a lo mejor no es la solución. Quiere decir, por lo tanto, el planteamiento tiene que ser doble. La actitud pasa a ser defensiva cuando debía ser ofensivo y hay que llegar con la capacidad adecuada de trabajo y con la preparación adecuada de trabajo. Por eso que para apagar fuego civil cualquiera es el principal error del sistema. Hace falta una especialización grande y mucho más cuando el fuego es complejo, como un mega incendio. Muchas gracias. Plácido. Totalmente de acordo. Eu teño 50 anos de experiencia, 30 anos case loitando contra os incendios desde uns postos determinados. Concordo totalmente co que di... Como te chamas, por favor? Manuel. Co que di Manuel. É dicir, por que se queimaron 200.000 hectáreas no 89, 70.000 no 90, que non foron 50, oficialmente 50, pero despois Icona mandou os informes 70.000. Bueno, e baixamos a 12.000. Non porque estuvera Plácido Bamón Dalí, nin o conselleiro X, non, porque houve un dispositivo novo onde estaba sobre o territorio un ataque ao lume inicial de 10 minutos. Primeiro punto. Segundo punto, o ataque ofensivo non defensivo. Neste momento, a min caeme alma aos pés, por seguridade do persoal, penso que é comprensible despois dos grandes desastres de Guadalajara, de outros incendios enormes onde morreron xente, de que se teña moita precaución e prevención. Eu o comprendo perfectamente. Pero antes o ataque era directo. O ataque primeiro era directo, de persoal de terra, con cuadrillas de 7 ou 8 persoas. Despois viñan os medios aéreos. Había menos medios aéreos que hai agora, non? Despois os lumes de noite. Lumes de noite que non poden actuar os medios aéreos. Durante 2 anos os paisanos, digo os paisanos, así, tranquilamente, non sabían que os helicópteros non eran conscientes que podían voar pola noite, por lo tanto non había tantos pola noite. Cando se decataron de... Bueno, quero dicir, os drones, por exemplo, a min acúsame de ser un axente policial encuberto, porque parece que estou vendo incendiarios por todos os lados. Non é certo. Hai clasificación de motivacións, estou de acordo co que di Edelmiro, motivacións, non causas, motivacións, están perfectamente establecidas. Hai o que se chamaba a tarta de camarero, que era un enxeñero de montes clásico, onde había máis de 50 causas, motivacións, chamaría eu, de lume. Entón, deixémonos de caralladas, deixémonos de andrómenas. O lume en Galicia, aparte das condicións estructurais do rural, que estou de acordo, como non vou estar de acordo coa xente que hai aí, que coñece o problema en profundidade. O problema das especies, o problema do abandono, o problema do envellecimento. Pero despois hai un factor humano clarísimo, que se non se quere ver, citar o fiscal. Falause do fiscal aí. Bueno, pois eu tuve dialécticas co fiscal de Medio Ambiente porque estou de acordo que non hai un Sanedrín que queime Galicia, porque xa estaba queimada Galicia, se houbera, pero hai pequenos acordos concretos. Vamos a ver, grandes lumes. Nos anos 60 queimouse papelera española, vou non dicir, 5.000 hectáreas de silvestris no parque en Ourense, 5.000 hectáreas dun golpe queimados de silvestris. Incendios en Cualedro de 3.000, 4.000 hectáreas. 30.000 hectáreas no mes de agosto de 2005, non 2006. 30.000 hectáreas. 96.000 no 2006. Cal é o ratio por lume? Donde está a eficacia de 7 ou 8 hectáreas cando había unha hectárea e 2 hectáreas de ratio, de eficacia por lume? É dicir, ataque directo como se facía antes, compromiso, medios, non tanto medios tecnolóxicos que os hai agora da abondo. As prediccións meteorolóxicas son a unha semana casi exactas. Hai modelos desde o Canadá, centos de modelos de combustible, de índice de risco, etcétera, etcétera. Pero está o home que pon o lume e o home que defende que loita contra o lume.
Esos son factores fundamentais. Hai un porcentaxe en Galicia de incendiarios, pirómanos poucos, neglixentes máis dos que debía haber, ou imprudentes, pero hai actuación criminal. É dicir, non me importa que me chamen a xente policial encoberto, hai acción criminal clarísima, están aí os datos. Miren, e remato, porque é que a min isto, vamos a ver, eu estuve anos en situación onde desde o aire estábamos vendo como se poñía lume. Estábamos vendo como caían 400, a min caeronme 400 lumes no 94 en 24 horas. 400 lumes, o sea, puntos de ignición. Pero de que estamos a falar? Se agora, e perdonen a expresión, 78 lumes son mariconadas. Pero que é así? 400 lumes en 24 horas. E días de 200 e 300 lumes, moitísimos. E non se falaba. E dos lumes de Ourense. Non da contorna superpoblada de Vigo, onde a repercusión é moito maior, e o risco para as persoas moito maior. Pero os grandes lumes de milleiros de hectáreas do Macizo Central, todos os anos, 4.000 lumes en Fonsagrada, non hai moito tempo, dunha atacada. É que hai que ver en perspectiva tamén. Estou de acordo co cambio climático, estou de acordo que hai unha nova, digamos, caracterización dos lumes en este momento, pero hai factores que influen na extensión dos lumes, factores humanos de ataque ao lume e factores de criminalidade incendiaria que hai que afrontar sin medo, pero sin medo, porque políticamente non é moi decirlle a algún paisano, a 1.000 paisanos ao ano. Eu tiña establecido que algúns anos hai 1.000 persoas. Eu puxen na anterior xornadas, puxen aí unhas fotos deste ano pasado de 5 puntos de lume en Piñor de Cea, bueno, en medio dun piñeiral, porque é unha zona de piñeiral moi importante e interesante, 5 puntos de lume estaban na foto. E o lume de Ourense en Cachamuiña con 5 puntos de lume ás 7 da tarde para que veran a xente que baixaba do polígono industrial pola estrada aquela que vai a Ourense. Hai cantidad de información donde desde logo, os que temos experiencia de ataque directo ao lume a nivel de comarca, a nivel local, e os que tiñamos unha perspectiva global de toda Galicia, vamos, eu lutei sempre con este factor, non é o único, por suposto, pero é un factor importantísimo, a criminalidade incendiaria, termino. Vamos aí adelante. Si me permiten aí que había unha man levantada, hilando con estes dous temas, estou totalmente de acordo na que se debería profundizar na investigación da intencionalidade e pillar os pirómanos, porque a fin de contas, os incendiarios, bueno, a fin de contas, a materia non arde por si sola, ou é moi raro que iso aconteza, e tamén hilando co que comentou aquí Manuel sobre a profesionalización do dispositivo. Pola parte que me toca, teño que dicir que eu son traballador de 3 meses da campaña de incendios, e neses 3 meses o dou todo, intento dar todo o que podo de min, pero teño 9 meses de parón bestial, nos que me teño que dedicar a outra cousa, que non son os incendios. É como a min, moitísimos compañeiros. Cando chego o día 1 de xullo, se me pide que sea un super profesional e que o primeiro día que este o 100%. E non é fácil. Onde quero chegar tamén é que os últimos lumes pedrogan o 17 de xuño, a outra vaga importante deste ano 15 de outubro, temporada de máximo risco do 1 de xullo a 30 de setembro. Algo pasa aquí. Si queremos un dispositivo, un reforzo máximo, eu entendo que non pode ser só de 3 meses, que podría ser polo menos de 5 ou 6 meses para cubrir aí unha franxa importante. E aquí teño unha questão para os colegas portugueses e é, por descoñecemento, non sei qual é o período máximo risco onde que está todo operativo disponível para a luta contra os incendios florestais. Obrigado. Mira, bueno, hay una pregunta para Antonio, como queráis. Sí. Hay una pregunta aquí delante, pero yo quería que así mejor, si os parece, que conteste Antonio esa interrogante. Essa é muito curta. O período crítico pode ser decretado com alterações, mas o período efetivo onde estão todos os meios disponíveis são 3 meses também, é do dia 1 de julho ao dia 30 de setembro.
E essa é uma das características, aproveitando um bocadinho a oportunidade, que nos muda a tipologia de incêndios. Eu também não sei qual é a geração de incêndios, não sei se são velhos ou são novos. Sei é que, de facto, nós temos diferenças e essas diferenças estão muito associadas ao clima, porque temos episódios climáticos, e essa é a grande contestação que temos, de forma mais ou menos errática. Temos períodos de seca em janeiro, fevereiro, março, temos períodos de seca em novembro, dezembro, temos temperaturas em fevereiro como nunca vimos. E, portanto, o que está a provocar um bocadinho esta diferença de comportamento de fogo é, de facto, termos alterações climáticas, e essas temos, é evidente, quer dizer, elas podem mudar daqui para a frente, nos últimos anos tivemos-las, e é, de facto, esta ocupação do território. E, portanto, esta ocupação do território, cada vez com menos gente, cada vez mais homogénea. Eu, em 2017, assustei-me na Grécia, porque vi as aldeias, o fogo chegar às aldeias, porque à volta das casas o que havia era matos. Isto é em 2007, há 10 anos, não é há 100. E, portanto, fiquei espantado porque não era essa a realidade que eu conhecia no nosso Portugal ou na nossa Galiza. Em 2007 ainda íamos tendo alguma ocupação nas aldeias. Em 2017 já não temos. Portanto, este abandono do território, esta alteração do território é bastante importante. E, como dizia, quer dizer, eu não vou voltar para a agricultura, eu também não quero voltar para a aldeia dos meus pais para fazer agricultura. Mas nós, quando fazemos as contas àquilo que nos custa tudo isto, temos que ver a viabilidade das intervenções de maneira diferente. Se calhar não é rentável fazer carvalhais a 20 anos. Mas quanto é que nos custa fazer toda esta gestão de situações de crise, de incêndios florestais, de combate, de recuperação de solos, de tudo isto? Nós temos que pegar neste dinheiro todo e ver se não é muito mais atrativo nós fomentarmos o princípio de qualquer coisa nos territórios, que tem que ser muito de forma coletiva e pouco individual, porque o individual não tem dimensão nem expressão, e puxarmos, incentivarmos atividades, a gestão, a exploração dos produtos florestais não lenhosos, a produção de frutos secos, seja o que for, ir para estes territórios e provavelmente fica-nos muito mais baratos empurrar iniciativas locais, levá-las no berço, porque mais tarde ou mais cedo as pessoas são criativas, são incentivas. Os filhos das pessoas que tiverem agora apoio, se calhar, podem ser grandes empresários nessas áreas sem precisar de apoio. Portanto, as contas que temos que fazer não são as contas tradicionais financeiras. Eu vejo muito mais a externalidade da defesa da floresta contra incêndios do que a externalidade florestal de que se fala tanto. Eu não devo ter um apoio só porque tenho carvalhos, eu devo ter um apoio porque tenho carvalhos e porque eles têm um objetivo de facto público. E o da proteção é o primeiro. E, portanto, se calhar é por aí que temos que ver um bocadinho os territórios enquanto há gente. Eu só para uma experiência de há 25 anos atrás, num dia 21 de março, o dia da floresta, organizado por florestais, e estava toda a gente a bater nos pastores. Primeiro que só estavam lá florestais, era fácil bater em quem não está. E eu dizia, mas estamos todos parvos. Nós precisamos de gente no território. Se perdemos, isto há 25 anos atrás, portanto, nós estamos a falar do século passado. Se nós deixarmos de ter gente no território, nós vamos ter cada vez mais incêndios e piores incêndios. E esta tal geração, estes mega incêndios, tem muito a ver com esta falta de gente. Portanto, nós temos que incentivar a quem está no território. Temos que perceber as tontarias que pode fazer às vezes e tentar ajudá-lo a não as fazer. E temos, acima de tudo, que perceber o que ele quer fazer e ver como é que o podemos ajudar a fazer. Muchas gracias, Antonio. Yo quería ahora aprovechar tu intervención para insistir en algún punto que tú has dicho antes que me ha parecido particularmente interesante en relación no tanto al aumento de los medios de extinción como a su profesionalización, a su formación, a su eficiencia, en definitiva, ¿no? Creo que es un punto muy importante y que conecta con lo que esta persona acaba de mencionar. Es decir, no podemos pensar que un dispositivo enfrentándose a los riesgos que ahora tenemos, a los riesgos futuros que prevemos lamentablemente con las nuevas condiciones, ¿verdad? Podemos tener un sistema inestable, un sistema donde no se da tiempo a que el personal se forme completamente, se interrumpe su actividad, etc. Además, estas personas, si se incrementa su formación, pueden también ser agentes de extensión, de protección, de prevención, etc. Jugar un papel mucho más rico, más integrado en la actividad, en definitiva, forestal, ¿no? Entonces, entiendo que también había que demandar a la Administración que ese conjunto de profesionales tengan un periodo mayor de actividad, que esos equipos de extinción, como tú has recalcado antes, sean más profesionales. Y eso pasa porque tengan más experiencia y más entrenamiento también. Aproveitando, elas têm que ser profissionais não só em defesa, mas de facto naquilo, esta perspectiva de termos bons profissionais a trabalhar 3 meses por ano, ou seja, eu só treino 3 meses, mas treino quando está a acontecer, o resto do ano estou à espera que aconteça. Isto é completamente inviável, quer dizer, nós não podemos ser eficazes nestas circunstâncias. Agora, temos é que atribuir funções diferentes só da proteção civil. Este apoio à autoproteção, as equipas que fazem combate devem ser as mesmas equipas que vão apoiar as populações, a aconselhá-los tecnicamente, a dizer este material não pode estar, isto não pode estar aqui, e portanto arranjar-lhes trabalho todo o ano. Isto fica-nos sempre muito mais barato do que andar a combater incêndios e comprar
aviões, se ainda nós os construíssemos. O grande negócio dos incêndios em Portugal diz que são os meios aéreos, diz que são os bombeiros voluntários. O grande negócio dos incêndios em Portugal é a Mercedes, é a MAN, é a Iveco, é a Renault. São os que nos vendem caminhões. E esses são os primeiros a ganhar e não tem nada a ver. Portanto, quando se diz criminalizar os incêndios, vai pôr quem tem interesse, mas são os alemães que vêm pôr incêndios da Mercedes a Portugal. Não, mas são eles que nos vendem caminhões a 150 mil euros e a 200 mil euros cada um. E, portanto, vamos pegar neste dinheiro e vamos incentivar atividades no mundo rural. E incentivar pode ser muito com estas equipas que devem trabalhar o ano todo. É a única maneira, é conhecer o território, é conhecer as pessoas, é colaborar com as pessoas. Portanto, eu acho que a solução tem que passar muito por aí, para esta situação tão complicada. Sí, Tarsi había pedido un momentito aquí. Sí, por favor. Y había atrás uno, perdón. Sí. Perdón, ahora después habla esta persona de atrás y aquí hay dos más. Tarsi, adelante cuando quieras. Hay una persona pedida también. En realidad ya me pisó la... Bueno. Plácido. Pero sí, es que me estaba extrañando muchísimo que estáis hablando del Triángulo del Fuego. Efectivamente, el Triángulo del Fuego necesita oxígeno, necesita combustible, pero necesita una fuente de calor. Y la fuente de calor aquí en Galicia, que podría ser un rayo, no suele ser. Entonces, ¿cuál es la fuente de calor? Una cerilla, un artilugio, etcétera. Yo, por ejemplo, en estos incendios que hubo en octubre, pues me extrañó muchísimo que estaba ardiendo el Caurel, perdón, los Ancares. Inmediatamente pasa al Caurel. Aunque hubiera, que no lo sé ahora, si hay eucaliptos, no creo que la proyección llegara desde los Ancares al Caurel. Y luego pasó al Sistra. Sí. Bueno, yo no sé, pero yo creo como Plácido que hay personas que prenden fuego al monte. Porque si no, ¿dónde está la fuente de calor? Por mucho que el cambio climático nos ha llevado un tiempo muy favorable para los incendios, por la temperatura, por la humedad, etcétera, etcétera. Pero si no hay una fuente de calor, es decir, si no hay alguien que con un apellido, con un mechero que ponga fuego al combustible, no tiene por qué haber incendios. Muchas gracias, Tarsi. Perdón por esa persona de atrás que le hemos postergado, pero que ahora mismo va a decir lo que piense mejor. A ver si me entiende y que estoy un poco nervioso. Vamos a ver. Voy a intentar ser un poco más realista, porque estamos hablando de una problemática que tenemos en Galicia, ordenación, especie... No se oye muy bien, por favor. Digo que estamos hablando de una problemática que tenemos en Galicia, que es la especie, la ordenación, un montón de situaciones que son complicadas, fantasía un poco a largo plazo. Yo quiero ser un poco más realista y aquí estamos dando datos del día 15 de octubre. Trabajadores, compañeros míos, el día 11, 12, 10, ya sabíamos que esto era una situación insostenible. Eran fuegos muy violentos, muy fuertes. No hacía falta llegar al día 15 para saber que podía ser una cosa muy descontrolada. Es más, Ofelia tenía que llegar a Galicia el día 15 con unos vientos muy fuertes. No llegaron a Irlanda con 200 km por hora. Aquí solo hubo 70 o 100, no sé, bueno. Y tampoco la dudas si iba a llegar antes la lluvia y el viento. Es lo que dudábamos la gente que podía pasar, pero era inevitable que todo el mundo sabía al día 10, 11, 12 que esto era una situación muy descontrolada. Claro, mi pregunta es, ¿no hay mecanismos, que estamos profesionales aquí, gente que sabe y tiene estudios, no hay mecanismos para alertar a la gente, población, de situaciones? Porque ahora está bien dar datos, humedades, temperaturas, pero eso se sabía antes. Compañeros míos, estamos viendo que eran situaciones muy complicadas, te digo. Por lo tanto, no hay unos mecanismos de emergencia, de avisar a la población. Está claro que el otro no se puede cambiar de un día para otro, pero el tema de tener a la población avisada y alertada sí que se puede hacer. Yo, es que me parece increíble, el día 15 todo el mundo se sorprendía que hubiese tantos incendios. El día 16 todo el mundo extrañado. Y yo, en mi entorno, los compañeros de trabajo, lo veíamos una situación muy normal, viendo lo que veníamos de pasar días antes, quiero decir. O sea, que no nos pille tanto de sorpresa, quiero decir. Claro. Muy bien, muchas gracias. Perdón. Sí. Aquí delante, sí.
Hola, gracias. Eu vou tentar de abrir un pouco máis porque Antonio falou de diversificar as fontes de oportunidades do monte. Marisa falou tamén, falou dos cogumelos. Hai moitas oportunidades, pero moitas máis. A apicultura, hai moitas posibilidades que compre fomentar. O que pasa é que cando un fala de estrategia de ocupación do territorio, ten aínda que ir para atrás. Aquí sodes todos unha cheira de xente que sabe moito de montes, de agricultura, de gandeiría. Hai algo máis. Pasa tamén nas administracións públicas. Ten un apartado de medio rural ou de industria. E, ademais, temos un país que ten algunhas características diferentes que a veces non aproveitamos. E nós temos unha cosa que se chama o Camiño de Santiago. Estamos diante da catedral. Temos 8 camiños, 8, incluído o de Fisterra, que atravesan todo o medio rural galego que non ten casi outras oportunidades de vivir. Bueno, é un tema a potenciar. Este ano viñeron 300.000 persoas dentro de no 2001, que 21, que sei que é ano santo, virán ao mellor 600.000. Bueno, eso é unha oportunidade importante. E, por tanto, vai fixar poboación, pero tamén para fixar, por exemplo, unha prioridade de silvicultura a 1 kilómetro de distancia de calquer camiño de Santiago. Porque, para min, as caducifolias, as frondas caducifolias, deberían ser obrigatorias, salvo que existan, pues non sei, outros cultivos ou outras cousas, non? Pero en caso de foresta, no Camiño de Santiago, digo 3 razóns, por 3 razóns. Primeiro, a xente que vai camiñando ve as cousas moi devagar. E a calidade da paisaxe aquí a veces bota moito que desexar. Entón, caducifolias simplemente por un problema estético. Segundo, os que camiñan gustalles ter sombra no verán e sol no inverno. Entón, ter unha boa cuberta de caducifolias axudará aos que veñen fa un esforzo. No, pero estamos a falar de ordenación do territorio. E terceiro, son tamén unha barreira contra o lume. E non só contra o lume que poda producir por calquer pirómano ou circunstancia da zona. Es que os propios camiñantes son un perigo. E é millor que existe unha banda de protección de onde vai transcurrir tanta xente. Porque igual morremos de éxito, en vez de 500.000 veñen 1 millón, e que facemos con eles? No, perdón, eso deixo a mí un paisajista inglés un día, e podedes morrer de éxito. Eu decía, o home que recuperou Bath, decíame, en este Camiño de Santiago, se tedes 300.000, pero se ven 1 millón, que facedes? Para mí é unha oportunidade de innovación rural que ten Galicia e non ten ninguén. Non ten ninguén máis que nós. Entón, aproveitemos. Eu vou poñer un exemplo moito máis práctico. O que chamo é os árbores de ferro. Os árbores de ferro, os eólicos, están por aí? Moi ben. No, pero es que quero matizar, perdona, porque teño que irme. Perdón, pensé que habías terminado. Pero os árboles de ferro sirven para abrir camiños e para ter un servicio de mantenimiento, non son produción primaria, que é a que sempre estamos a falar, ¿no? Que se cogumelos, que se árboles. Pero, ademais diso, pagan tiñeiro por alugueiro. E Galicia ten, fixemos un estudio na Fundación Juan Vega hai 6 ou 7 anos, cobramos o 30% menos por kilovatio que a media de España. O sea, é un sitio onde hai moito vento, que non hai en outro sitio, e cobramos pouco. E a xente, o propietario de montes, incluídas as comunidades de montes que están xestionadas daquela maneira, e iso é un tema a atacar, recibirían moito máis diñeiro que reinvertirían no monte si de alguna maneira non estuviéramos tan vencellados as eléctricas e que teñen moi bons equipos de relacións públicas e de abogados. Vale, son dúas ideas que salen fora do que é a pura silvicultura. Se agradece. Muchas gracias. Bueno, eu vou usar moito máis sintético, simplemente o que quero é amosar a miña adhesión absoluta ao que dixo Plácido. Estou completamente convencido de que existen incendiarios. Eu fixen unha tímida incursión sobre este tema cando lle preguntei a un dos ponentes portugueses. Quedeime encantado con saber que en Portugal non hai incendiarios, pero estamos convencidos que en Galicia os hai. Entón eu sigo mantendo, como non se trata de imaginacións, dende o meu punto de vista, porque está acreditado por feitos moi concretos, esa existencia, sigo mantendo que hai ese problema sociolóxico que hai que corregir, veremos como,
Delmiro fixa aí unha aproximación, sí, pero claro, evidentemente é moi difícil cambiar a mentalidade da xente. E sigo mantendo, ainda contando coas dificultades que iso ten, que un elemento preventivo, ainda que sone moi duro decilo, pero non teño ningún problema en decilo, é o elemento coactivo. E o elemento coactivo ten que partir da base de que, ainda sabendo das dificultades que ten a práctica da proba no proceso judicial, pois hai que incrementar as sancións de tipo penal. Eu estou convencido deso e gábome de que, aínda que advertín por parte de algúns dos ponentes, por non decir todos, como unha especie de velo, digamos, de ocultismo sobre este tema tan concreto, estou satisfeito de que por parte do auditorio, en grande parte, pois sexa partícipe deste problema. E nada máis. Muchas gracias. Por favor, Delmiro. Mira, un apunte sobre unha cosa que quedara atrás, porque cando tú apuntabas que detrás da xeración dos novos incendios, sei que é unha nova xeración, tiñan que operar principalmente factores climáticos porque os cambios no rural viñan de moito máis atrás. Simplemente era precisar que, esta é unha pura evidencia cuantitativa, este é un proceso que se acelera basicamente a partir da integración na Unión Europea. Non tanto a disminución do número de persoas que traballan no campo, que tamén son sobre todo a partir de aí cando eso leva asociado unha desaparición de explotación. De algún modo, durante 20 anos saiu en familias que había 3, 4, 5 persoas traballando na casa e migraron 2 ou 3, pero seguiu quedando como mínimo da xeración inicial que tiña daquelas 40 e pico, 50. E é cando eses chegan á xubilación e eso se acelera. Entón, fenómenos que foron saindo aquí de abandono, desvitalización do rural, aceleranse, sobre todo a partir de aí, e a medida que nos chegamos a hoxe é máis, eu creo que se sigue acelerando. E pareceme fundamental traballar sobre iso e simplemente non ten sentido facer unha intervención para decir estou de acordo con tal, pero pareceme moi interesante o que apuntaba Antonio Salgueiro sobre que é máis barato, ainda que parece que sai caro, fomentar estas medidas de prevención. Nese sentido, do punto de vista da investigación, por exemplo, botas en falta, dentro das carencias, en Galicia non hai ninguna que eu coñeza, ningún dato oficial, ningún estímulo para que os haxa para analizar nin o coste derivado dos incendios, hai unha investigación de colegas miñas para tratar de ver, pero eso debería ser un obxecto de estudios, nin siquiera o coste directo do dispositivo de prevención, sobre todo de extinción. Tería que andar sumando para poder facer este balance social. E na liña que eu decía onte, de non tratar a sociedade como infantil, decir, usted que prefire? Que sigamos gastando isto tal ou non? E un apunte breve sobre unha cosa que está saindo continuamente, que é o papel dos factores humanos na orixe das ignicións. Eu non teño a resposta. Un pode ver cousas raras. Cando ten responsabilidades maiores ou menores de goberno e o pilla unha situación destas, a tentación é buscar unha justificación. No 2006, eu decía, cando eu non daba aterrizado vindo no avión en Lavacolla, despois non podía chegar de Santiago a Nigrán, onde tiño o resto da familia, e decía, joder, es que nos atacan a nós. Entón, esa tentación, digo eu, porque tamén o viví. Pero eu creo que en todos os aspectos da vida deberíamos, insisto, no da racionalidade. Eu, as investigacións que coñezo ata agora, sei que un di, isto sona raro. Pero, por exemplo, sona raro o incendio das Neves, pero agora sabemos que pasou de Monsáu. E co relatorio que se vai facer en Portugal, o que está facendo agora, seguramente imos poder aclarar que raro pasou nas Neves e en Salvaterra. Entón, que desde o propio ámbito público, non digo os que estamos hoxe aquí, de responsabilidade política, se fomente esta visión máxica e irracional da realidade, sin facer previamente un esforzo de se o explican, se non o explican, os factores que un ten asociado, pues, habrá que buscar que hai alguén aí que o fai por motivos desconocidos. Pero primeiro, fagamos un esforzo e ás veces de intentar buscar se hai causas racionais. É dicir, pues, que salta un incendio, que cruza o Miño, por exemplo, ao fin de semana do 14 e 15 houve un incendio que cruzou o Miño, nunca pasou iso. Pero cantos kilómetros de ancho ten o río Miño para que non poda saltar? Entón, miremos iso e despois tratemos de detectalo. E hai unha cousa, e estaba dubidando en decila, pero acostumbro a meterme en todos os charcos e, por tanto, non vou resistir a tentación. Eu creo que, cando eu decía antes que somos capaces desde o ámbito científico, e máis ciencias as experimentais, ou de economía, temos asumido de fai tempo, que escribía Mario Bunge, de que economía non é unha ciencia, non? Pero desde os ámbitos científicos
somos capaces de abordar razonablemente as diferentes factores que configuran os incendios, excepto cando nos aparecen os individuos. E, en concreto, os individuos habitantes do rural. E a parte provocadora que vou soltar, e da cal eu tamén son partícipe, que eu pregúntome se isto non terá algo que ver con que, e xa sei que pode sonar demagóxico, pero, por favor, quitade a parte demagóxica que pode sonar, se non terá algo que ver que tanto o mundo da investigación como o mundo da extinción de incendios cada vez está máis desvinculado deses habitantes do rural. E entón non somos capaces de entender, non somos capaces de comprender, e o que a mellor nos parece que son gamberros, e non digo xustificar, digo, cando haxa factores humanos, intentar entenderlos. Porque cando eu era rapaz, non había servicios de extinción, cando ardía algo, saíamos todos a apagar. E éramos capaces, e podíamos despois saber, pois foi este que intentou queimar isto ou a ver que pasou ali e descontrolouse. Entón, esta tendencia ou esta dificultade que temos, e métome eu, para ser capaz de decodificar que pode pasar para que haxe determinado tipo de comportamentos, eu pregúntome en voz alta se non ten bastante que ver con que houve unha externalización de todo relacionado coa xestión do lume, incluído o estudio relacionado co lume respecto á propia sociedade rural. E, ao mellor, deberíamos de vez en cando ver a cara a algún paisano para intentar entender. E eu podría poñer exemplos, pero por prudencia non vou facer aquí. No 2006 eu coñecín directamente casos de conflictos que existían, no cual se fixo unha xestión discreta e acabou levando a que nesa zona, que non vou dicir por suposto, durante varios anos non volvera a haber incendios. Había un conflicto que unha vez que houve, pues, bueno, eu colocado na mesma situación teria feito o mesmo. Entón, intentemos resolver, cando hai conflictos detrás, intentemos resolverlos. E porque se atribuímos, a min o de atribuir a cousas irracionais que non se acaba de entender, como cartesiano que son, xérame frustración. Porque qual é a actuación? Qual é a actuación? Perdón. Ya sabía que iba a meterme no chat. Pero hay dos personas más, hay tres personas más. Un modo de visión tamén. Era outro que dice, Venga, perfecto. Vamos a ver, eu pregunto o seguinte, ante un feito puntual como é un incendio, que hai que facer? Buscar a causa, facelo desaparecer como tal, e despois averiguar, digamos, os condicionamentos sociolóxicos. Segunda cuestión. Totalmente de acordo con ese aloxamento que temos os das cidades respecto do rural, para non buscar causas, etc. Con eso chega, con buscar as causas. E feitos consumados. Apareceron feitos consumados abondo, e Plácido falou deso con moita profusión, porque ten experiencia no tema moita máis que a que podía ter eu, que non teño ninguna nese aspecto, e non sei se vostede a ten. Entonces, ante feitos consumados como aparellos que aparecen, etc., hai algún tipo de dúbida sobre ese tipo de actuacións. Podes incurrir no erro, a mellor de facer, de non saber diferenciar incendios ou lumes grandes de lumes pequenos. Ese pode ser un erro. Ora, non se pode votar, digamos, o tema sociolóxico como solución a todo, Muchas gracias. Perfecto. Bien, allí hay dos personas que querían hablar. Por favor, sí os pido que sean intervenciones un poquito más cortas para que, por la hora y por el... Sí. Yo seré breve. Porque tenemos que terminar, ¿no? Seré breve. Adelante. Sobre todo con Edelmiro, porque ayer su charla me pareció muy interesante. Nos hemos convertido, de facto, en una sociedad terciaria que no necesita el territorio en el que habita para vivir. Vivimos de espalda a él, ya no necesitamos muchas de las cosas que nos proporciona. Pero a mí un poco lo más sorprendente, un poco en esto de potenciar nuevas iniciativas, es cómo no nos aprovechamos de las que ya existen. Es decir, me resulta muy chocante andar por buena parte del rural y encontrar una nave enorme de 20.000 pollos que no tiene ninguna base territorial asociada a esa explotación. Es decir, hoy en día tenemos miles de granjas de pollo, de conejos, de vacas lecheras, de lo que queramos, que se alimentan de piensos que vienen importados de Estados Unidos, Uruguay, etcétera, sin que se le exija por parte de una determinada normativa europea un grado de autoabastecimiento a la alimentación de lo que va a producir. ¿Consideras que eso puede potenciar toda esta recuperación de espacio, este mosaico tan necesario para evitar ya no solo hacer fajas en torno a un núcleo, sino limitar la extensión del fuego en, bueno, pues eso, creando las grandes interrupciones de vegetación, ¿no?
Sí, ¿quieres contestar algo sobre ello? No, como quieras. Vale. Sí, yo estoy de acuerdo con lo que estás diciendo y efectivamente es curioso, ¿no? ¿Había alguna pregunta más aquí? Vale. Plácido, vale. Plácido ya ha hablado, ¿no? Edelmiro, o lume que pasou de Portugal, outro. Perdón, un momentito, oigamos, sí. Eu che podo dicir que procesei 50.000 lumes en 5 anos con informes dos que estaban a pé de lume dicindo se era intencionado, se era neglixencia, se era isto. Eu fui un experimental, é dicir, estou falando de datos experimentais, non de hipótese. Non estou falando, botándolle a culpa aos nosos paisanos de modo xeral, pobre de min. Pero que hai? Existe algún informe ao respecto? Sí. Os da Fiscalía. Sí, no. 2006 e o Calices. Están clasificados as motivacións e as causas, hai unha escolma perfectamente definida de cales son as causas. Consulta porque están as motivacións. Datos policiais de investigación. Pero os datos da xente que está pegado ao lume, che podo decir, Delmiro, 50.000 lumes procesados por este ás 8 da mañá, a partir das 8 da mañá, con datos puntuais de cales faran as motivacións, as causas, decirlo así, de aquel lume. Dito por xente que estaba pegada ao lume, apagando o lume en contacto coa xente. E o contacto coa xente, eu penso que as xentes forestais e os traballadores de defensa contra incendios, non dos que contratan ao mellor así, e ao mellor están un pouco máis despegados, son 3 meses, pero o Servicio de Defensa está en contacto coa xente do rural, sempre estuvo e sigue estando. Muchas gracias. Hay delante aquí otra cuestión. Yo quería hacer referencia a un dato que facilitó el profesor Luciano, y es que dijo que hace 30 años ya había habido o ya había visto cómo aeronaves prendían fuego. Yo les quiero hacer una pregunta a todos, solo una. ¿Qué harían ustedes por 36,7 millones de euros? Es el presupuesto que tiene el servicio de incendios de los helicópteros, contrató la empresa de helicópteros en Galicia. Es una pena que se haya fijado en Portugal porque van a Portugal. Claro, es la responsabilidad. Sim, eu só queria, eu queria corrigir 2 aspectos. Um tem a ver com, percebi que há 3, 4 anos, não, já foi há muito, há 30 anos. Não digo que este ano não possa ter havido problemas, mas não quero ir por aí. É do passado, um passado distante, para não haver dúvidas. Efetivamente, houve uma aeronave numa pista de Ferreira do Zezer, concretamente, que foi detectada com um aparelho incendiário no interior. E, por isso, queria voltar um pouco atrás para dizer que em Portugal há incendiários, que não fique essa dúvida. Eu não tenho dúvida nenhuma que há. Agora, não há tantos quantos os jornalistas querem fazer crer. E depende muito também daquilo que se entende por crime. Se a negligência for entendido como crime, então, ok, todos os incêndios negligentes são criminosos, mas não é essa mão criminosa que me estou a referir. Quando refiro incendiário, é aquele que deliberadamente provoca o incêndio. Ele vai lá para que queime. E aí eu continuo convencido, pela análise dos dados das causas, que esse número é mais reduzido. Obrigado. Obrigado. Tarsi, por favor. Sí, perdón. Sí. Vale, bos días. Ante todo, quero decir que con tanta información a miña mente está bastante ocupada e a claridade para expresar a idea que pretendo vai ser un pouco complexa, pero eu quería plantexar nesta mesa redonda o papel do ecosistema forestal autóctono como causa e quizás medida de protección de prevención frente á situación climática que nos enfrentamos. Entón, eu boto de menos un tratar o tema da conservación da biodiversidade, sobre todo boto en falta o estudo da situación real da biodiversidade no Monte Galego. Creo que un punto importante polo que comenzar, quizás con inventarios, quizás a saber como, pero
creo que é importante o mantemento do sistema, o sea, dos servizos, o mantemento dos servizos ecosistémicos que presentan os montes galegos, que precisamente son as oportunidades de outras vías de obter recursos do monte ao tempo que se protexe a situación que está presentando o tema dos incendios. Muchas gracias. Muchas gracias. Tal, si querías hablar. Bueno, puedo contestar un poco a eso. Vamos a ver. La riqueza del monte gallego es muchísima. Si lo queman, indudablemente se pierde todo lo de la biodiversidad y todo lo que, me parece que otra persona hablaba, de lo que se puede recoger del monte. Y en ese sentido, creo que por eso hay que protegerlos. Y además hay que conservarlos y mejorarlos. Y para mejorarlos hay que mejorar el suelo. Si el suelo se pierde por los incendios, entonces quedamos sin monte. Y quería decirle también a usted no, al señor que habló de poner, al señor que decía de poner árboles caducifolios en eso, hay que tener en cuenta que cuando se hace una recuperación del monte quemado, hay que tener en cuenta, bueno, mejor volver a hacer un bosque, pero hay que tener en cuenta las plantas que se ponen, los árboles que se ponen. Y las caducifolias normalmente necesitan una cosa que no se tiene en cuenta, que es la profundidad del suelo, porque si no, no pueden crecer. Y desafortunadamente, cuando hay incendios muy severos, se quema la materia orgánica, luego puede haber erosión, y entonces ahí es porque surgieron mucho las plantaciones de pinos, porque los pinos pueden moverse por el medio del granito, por ejemplo, y tal, ¿no? Y era lo que quería decir. Muchas gracias. Había una persona ahí que quería preguntar también, ¿verdad? Atrás. Sí, adelante. Bueno, teño unha dúbida de si saltamos da segunda pregunta á terceira, Sí, porque bueno, creo que fai tempo que saltamos a terceira. Veo que ha sido imposible seguir el esquema, pero no importa. Bueno, en canto á segunda pregunta, que non sei se está pechada, falábase de cales eran, digamos, as características destes novos incendios e intentando, bueno, poñer o meu grado de arena, a min pareceme que hai varias cuestións, unha falouse delas o cambio climático, é dicir, estas novas aparicións de fenómenos meteorolóxicos que virán cando veñen, non sabemos cando veñen, e que pouco lle podemos facer. Despois, a intensidade destes incendios, o seu tamaño, os danos que provoca, o combustible que vai a ir encontrando, que tamén é unha modificación sustancial co que había fai 30, 40, 50 anos, tanto na cantidade como na tipoloxía de combustible, e despois a capacidade de extinción dos medios de extinción. Posto que nestes grandes incendios que estamos a ver, non hai dispositivo capaz de poder acometer estes niveis de lumes. De acordo. Que ocurre? Eu son un ultradefensor do sistema de extinción que temos aquí en Galicia. Somos uns moi bons profesionais. Temos moitísima experiencia, pero podería funcionar mellor. E a verdade é que, por moi ben que funcionase, cando veñen unhas situacións como do 15 de outubro, é innominable totalmente. Si vamos a pasar despois a terceira pregunta, despois a fago outra intervención. Lo dudo porque no tenemos tiempo. Aprovecha para decir que cambiarías. Por eso. Aprovecha para decir que cambiarías del sistema actual de extinción. Vamos a ver. Todo isto é un engranaxe. Non son medidas ailladas. Me refiro a extinción, por un lado, a prevención, por outro, porque a extinción sin a prevención está condenada ao fracaso. Se non existe prevención e dedicamos exclusivamente á extinción, é un fracaso. E, ademais, un sumideiro de cartos.
Hoxe pola noite creo que botan na sexta un programa interesante sobre a economía do lume, que podedes ver. A prevención. Si se fai exclusivamente prevención e non temos en conta que hai que ter un servizo de extinción, calquer día destes nos atoparemos con que un raio, como en Pedrogao, ou un accidente dun coche, como pasou en Valencia, onde morreu un compañeiro, vai a provocar un gran incendio, é dicir, sectorizando. E despois está o que se falaba antes da orixen dos incendios. Aquí non se está promovendo con seriedade a investigación das causas dos incendios e ojalá se encontrase incluso o causante, que efectivamente hai unha altísima intencionalidade. Pero aquí hai unha parte que estamos obviando en canto a que non tanto que sexan máis penas de tempo de cárcel, porque as penas que actualmente existen son das máis altas que se poden dar no Código Penal, senón que existen unha demora ou un fallo no Código Penal en canto a que se relaciona a sanción, a pena, co grado de dano causado. E refírome, vai a ter unha pena de 20 anos unha persoa que queime unha gran superficie e que poña en perigo vivendas e persoas. Sin embargo, a quen somos capaces de detectar e coller cas más na masa, profesionais que traballamos neste tema da extinción de incendios, os bombeiros forestais, os axentes forestais e medioambientais, collemos a persoas que están poñendo lume cas más na masa. É dicir, aquilo que falaba vostede de que un lume pequeno que se pode apagar co pé, colles a esta persoa que está intentando queimar intencionadamente e apagamos o lume co pé. E resulta que como non causou daños, a súa pena vai ser mínima. De acordo que debería haber un cambio no sentido da orde penal en canto á intencionalidade do que está causando e non da gravidade do dano causado. Vale. Sí, Monse, por favor. Non dá tempo ya. Un pouco na primeira e na segunda pregunta, vou pasar directamente á terceira e á cuarta, xa non sei cal é. Vou intentar facer un resumen. Adelante, sí. Bueno, con respecto á causa, eu estou totalmente de acordo que é o home. O sea, está demostrado que a estadística, que o 97%, e hai estadísticas, que o 97% entre 90 e 90 e tantos é provocado. Entonces, temos que ir a raíz dese problema. Eu creo que a raíz dese problema é precisamente que hubo un cambio de valores con respecto á terra. O sea, antiguamente os agricultores vivían da terra, había un equilibrio, dependían dela, de feito os emigrantes iban a traballar e mandaban cartos para que se comprara terra. Entonces había ganadería, agricultura e montes, o mato estaba controlado, non había incendios. Entonces, bueno, había incendios, pero non en esta medida. Ahora creo que, contrariamente ao que se pensa que estamos sensibilizados, non estamos sensibilizados. O lume témolo familiarizado, o sea, é unha cousa como que está aí e non pasa nada. E esa sensibilización tamén se perdeu no rural. Se perdeu no rural porque non viven quedou a población maior e fundamentalmente non viven do monte. E de feito, nós cando vamos a recoller incendios, cando hai mostras, cando hai un incendio non controlado, dicen os paisanos: ai, sí, bueno, ese bo, limpia o monte. E non só eso, eles saben que non provocou, pero non son capaces de denuncialo. O que decía aquí o señor si hai moito máis, non se nota porque ti tes que pillar o paisano facendo, pero eso se sabe por os indicios que hai. Entonces, a xente que está é maior, vive as pensións, non lle quita rentabilidade. Entonces, eso con respecto a o da población urbana tampouco está sensibilizado, porque como non dependemos da terra, estamos esperando heredar algo, pero con unha finalidade urbana, quizás facer unha casa. Entonces tampouco nos importa, incluso nos beneficia. Si cambia o uso da terra, pois podemos construir ali unha casa. Entonces, si temos en conta todo eso, bueno, tamén que hai unha reticencia por parte dos paisanos á ordenación do territorio. Hai que entender un pouco a idiosincrasia do galego, que sempre hai unha reticencia a todo o que se ven a facer.
Entonces, se esas son as causas, as solucións creo que están por parte dos científicos e por parte da administración. Por parte dos científicos se ve que non somos capaces de transmitir á sociedade a problemática que hai cos incendios forestales. Nin os daños, non hai conciencia de que se destruímos os montes, destruímos o futuro, porque os montes son fonte de riqueza, non só porque teñen esas funcións productivas, sino tamén ecolóxicas, nas que vou non entrar, nin todos sabemos, non? Entonces, destruir o monte é destruir o noso futuro. Un exemplo de que non valoramos é o que comentaches do Prestige. O sea, as pérdidas do Prestige si se teñen en conta, as pérdidas dos incendios non se teñen en conta. Entonces, ademais, quería facer hincapé no que respecta á administración, que é moi flexible, non fai leyes, estas non se cumplen, non se penaliza, entonces, pois, bueno, estamos así, non se quere avanzar porque tampouco se depende dos votos, hai moita problemática, eu vin, non sabía da dificultade da gestión do territorio, vexo que é moitísimo máis complicado do que pensaba e que incluso parece que para cada zona é específica, o sea, ten que haber casi persoas que tal. Entonces, o que sí quería poñer exemplos a nivel nacional e outro internacional de que sí se pode facer algo. Luciano falaba de que os grandes incendios eran debidos a que os conatos, os pequenos incendios, non se combatían. Entonces, a este nivel, recordo que con Fuego Red, a red temática de incendios, vamos por todas as comunidades facendo, bueno, mirando os incendios, falando cos gestores e vendo como se combaten. Eu visitamos varias comunidades e a mí me sorprendeu moito o que se fai en Cataluña, que non o vin. Bueno, ali as asociacións aos propietarios de montes teñen fincas máis grandes, pero hai asociacións veciñales que se poñen todos de acordo e son conscientes de que o Estado, a administración, non lles vai a resolver o problema. Entonces, eles teñen que actuar e precisamente teñen que actuar rápido para evitar eso, evitar esos conatos, que os incendios sean pequenos e non haya grandes incendios. Entonces, na época de peligro, eles teñen organizados cuadrillas que están formados, teñen xente traballando na vigilancia, con móviles que mandarán whatsapps ou o que sea, e non só eso, teñen motobombas, fan incluso produción de fitomasa, pero para producir calor, non para electricidade. Entonces, isto me parece un exemplo que hai que seguir. Logo, a administración dalle incentivos, fan prácticas silvícolas tamén, fan pequenas queimas prescritas para evitar tamén o do combustible, fan clareos, fan tal. Entonces, realmente, o monte é rentable. E a administración dalle incentivos a esta xente que fai eso, a outra non. Con respecto a nivel internacional, quería poñer un exemplo da administración. Por exemplo, o caso de Suecia, que estuven ali e sei como funciona. Ali non hai incendios porque non hai as condicións para que se den, pero sí que teñen bosques e hai plantacións forestales. E entonces a administración actúa porque resulta que o que se considera, que eu creo que é moi importante, e ao mellor había que plantexalo tamén, é que o propietario do monte, a xente non é propietaria do monte, é usufructuaria. Entón non pode facer o que quere, todo está regulado, hai que facer unhas determinadas labores. Por exemplo, cando se corta, teñen unhas normas e inmediatamente, ao pouco tempo, teñen que repoblalo, seguindo unhas condicións e todo isto. E despois, entonces, isto axudaría a que se a administración non é tan laxa e se mete co problema e fai cumplir as leyes e se non penaliza, aí hai unha posible solución.
E outra cosa que me pregunto finalmente é a última, xa non fago máis. Veña, por favor, é que ahora xa... Por que cando unha persona ten un piso ou calquera outra propiedade, se non pode mantela, colle vendea, e por que cando ten un monte, se non pode mantelo de acordo cas normas e ca colo local, non se plantea vendelo, deixalo que o xestione o tal, non falo máis. Veña, agora xa temos que rematar porque xa estamos no plazo límite, non? Entón, hai dúas preguntas. Juan Pico se había pedido. Juan, sí, vamos as últimas xa non imos estar, se me permites. Bueno, pero é que non podemos abrir xa máis. Hai moitos temas que non saíron. Probablemente estaríamos hasta 5 da tarde falando e temos que poñerlle un límite. Este é un coloquio onde primeiro falaron os expertos sobre todo, non? E despois agora estamos falando os asistentes. Non vamos a chegar de momento a ninguna solución, vamos simplemente a abrir vías, a aclarar un pouco as ideas, se é posible, pero temos que poñerlle un límite, evidentemente, non? Entón hai unha pregunta ali, di Juan, e se queres ti, pero nada, Minutiño. Veña, ali. A mí me interesaría hacer una pregunta concreta a los compañeros portugueses porque aquí el tema básicamente es, hoy, es el nuevo tipo de incendio, la potencia de los mismos, ¿no? Entonces, yo siento una curiosidad, lo explico antes muy bien el ponente, compañero. En Portugal, cuando el día 14 y 15, cuando llega este ciclo de incendios poderoso, se pierden sobre 202.000 hectáreas, ¿no? El modelo, por ejemplo, catalán es un modelo que tiene 500 incendios al año. 500 incendios al año. El modelo de Galicia actual tiene 4.000 incendios al año. El modelo portugués, 15.000 incendios al año. Quiere decir, es una dispersión incendiaria nada que ver y totalmente incomparable. Quiere decir, estamos en otro, por desgracia, en otro escenario. A mí realmente me preocupa y quería yo saber, por lo menos, la posición de los ponentes portugueses, porque con una presión incendiaria superior, hay que reconocer que superior a la presión incendiaria, era superior, ligeramente superior a la portuguesa, porque ustedes consideran que se perdió 4 veces más hectáreas que en Galicia, más o menos, esos mismos días. Porque ustedes consideran, o sea, desde el punto de vista de análisis, porque ustedes tienen 5 megaincendios brutales ese día, en Galicia, en el límite de 1, y porque tienen esos 11 GIFs por encima de las 1.000 hectáreas. Quiere decir, ¿qué diferencia ustedes consideran que hay entre Galicia, porque las condiciones climáticas no eran exactamente las mismas, eran peor en Portugal, hay que reconocerlo, ¿no? Pero si usted pudiera hacer un análisis sintético de qué diferencias encuentran ustedes entre las dos situaciones, reconociendo que eran más gravosas en Portugal, bastante más gravosas en Portugal, con respecto a Galicia. Gracias. Bom, é claro que essas respostas nunca são simples, mas temos algumas diferenças. Temos a diferença que o Ofélia chega com muito mais força a Portugal do que chega à Galiza, ele chega com muito mais força ao centro de Portugal do que chega ao norte de Portugal. Todos os índices de risco meteorológico de incêndio eram muito mais altos no centro de Portugal do que o que eram no norte ou na Galiza, portanto temos logo essas grandes diferenças, ou seja, temos situações e o comportamento de fogo é determinado pelas situações que temos no momento em que ele ocorre. E portanto temos logo essa grande diferença de comportamento de fogo. E temos uma grande diferença que de facto o nosso combate não está estruturado como está o vosso para combater incêndios florestais. É outra grande diferença. Portanto, em termos de prevenção, isto andará tudo muito semelhante. Em termos de ocupação de território, relativamente semelhante. Vocês têm espécies com menos combustíveis que os nossos, que ainda têm mais carvalhos que aquilo que nós temos. A grande diferença é essa, ou seja, as condições para o comportamento de fogo eram mais extremas em Portugal do que eram na Galiza. O dispositivo na Galiza funciona de maneira diferente, porque muito mais profissionalizado e dedicado com técnicos florestais que o dispositivo em Portugal, que é bastante fictício naquilo que se possa falar de capacidade de combate a incêndios florestais. Eu iria só acrescentar que, além disso, o número de incêndios florestais, o número de ocorrências em Portugal foi superior ao da Galiza e, portanto, isso levou também à dispersão dos poucos meios que estavam disponíveis. Bueno, eu tiña pedido a palabra para respostar aquela segunda pregunta, pero creo que unha cousa que quedou e que non que caracteriza estes novos incendios ou esta evolución dos incendios que tiñamos, que estes incendios fan moito máis probable o seguinte. No momento que os incendios son grandes, como se inician no territorio, provocan, incrementan o abandono xeralizado da actividade
son máis probables de arder a seguinte vez que a vez anterior. De feito, incluso moitos dos de Portugal e parte dos de Galicia xa foron ardidos en áreas homoxenizadas por grandes incendios pasados. O cual, no momento que os incendios pequenos ainda poden valer para compartimentar os incendios futuros, os incendios grandes volven a ser moito máis peligrosos a próxima vez. E creo que é unha característica destes incendios. E hilo que a seguinte cousa que eu quería decir. Mais ou menos fixemos un cálculo os compañeros máis sobre os potenciais afectados. Probablemente estemos perto dos 20.000 propietarios forestais afectados en máis de 100 comunidades de montes que lles ardera superficie forestal. Independentemente do estado inicial, o normal é que a xente que estaba dedicándose nesas superficies forestais ahora teña a necesidade ou as ganas de abandonar e despreocuparse do asunto. E iso é un risco casi tan grande, digamos, salvando as diferencias, que o que vamos facer mantendo solo. É dicir, a erosión das persoas que estaban xestionando o monte é brutal. E temos que ter esa capacidade. Eu levei un disgusto en ver xente que eu apreciaba e que creo que estaba facendo bo traballo sufrir as consecuencias dos incendios na súa xestión forestal, pero tamén levei unha alegría de enormes exemplos de dignidade e de proactividade mesmo despois de sufrir a catástrofe. E, ademais, quero salientarlo porque máis teño medio aquí. Esta revista da Mancomunidade de Montes de Vigo, temos aí a Eurique, é unha das responsables de facelo, e un grupo de montes veciñais asolado pola vaga de lumes sexa capaz de sacar unha revista explicando o que están a facer e cal é o futuro que queren para os montes, é un exemplo de dignidade que eu creo que é salientable que debemos facer notar. E mesmo os de Vigo, como xente en Paradanta ou como xente noutros sitios. Por favor, esa é a xente a que temos que atender porque van ser as mans que van poder xerar as alternativas no futuro. E despois, a parte da empatía, que eu creo que sería unha das palabras a ter en conta despois dunha crise como esta, temos a palabra da responsabilidade, de como todos, mesmo no eido urbano, somos capaces de axudar ou de enviar mensaxes positivos aos afectados que, ademais, vamos a exixir que cambien ou que melloren a súa xestión. Resultoume relativamente curioso como unha xuntanza que eu tuve con xente que se mobilizara voluntariamente moi sensibilizada polos lumes, fixemos unha especie de desayuno de traballo e se optou por traer leite de soja. En vez de soja, pues, en vez de leite galega. Bebida vegetal. E mesmo estar discutindo que habería que facer no territorio consumindo un produto que ven do Brasil e que sustitúe no mercado ao gandeiro que está mantendo esas discontinuidades que mantemos é unha contradicción absolutamente paradóxica. Parece mentira, pero creo que todos, mesmo a exigencia ás nosas autoridades, pero non son comportamento as nosas mensaxes a ese medio do que lles vamos a poñer cargas e obligacións para a nosa egoísta seguridade, porque nós nos preocupamos cando é a nosa egoísta seguridade, e creo que é unha dos xeitos máis importantes, e que non debe quedar exclusivamente en buscar quen é o responsable e exixir facer cousas. Creo que é un momento clave en que nos mobilicemos. Creo que alternativas, empatía e responsabilidade deberían estar en calquera das medidas que xurdirán a partir de agora. Bueno, pues moitas grazas a Juan Picos, porque realmente puxo un broche, creo que moi interesante a este coloquio, e agradecer sobre todo a todos os asistentes, moi numerosos, moi constantes e con moitísimas ganas de falar. Creo que estaríamos 2 horas máis falando sobre esta problemática, pero hai que poñerlle coto, hai que poñerlle fin, e, polo tanto, este é o momento de dar por rematadas estas xornadas. A mellor non son as últimas, por desgracia, son as terceiras que no Consello temos que facer precisamente porque é un problema que está na sociedade galega. E, personalmente, como representante do Consello, estou realmente contento da resposta, en primeiro lugar, dos ponentes. Foi unha xenerosidade pola súa parte, sobre todo os portugueses moi ocupados nestes días, acompañarnos e, en definitiva,
a todos vos. En definitiva, polo tanto, con isto xa remato. Moitas grazas a todos.